todos xuntos, imos con todo respeto, e o de sempre, aquí estamos para observar e non para xulgar. Aquí está moito máis frío. Que? Aquí na parte de abaixo hai como alguén, paréceme de talla grande. Hai unha presenza dunha persoa grande, masculina. Persoa que non a teño clara, é algo grande. A zona está chea de cousas máxicas e que non descartamos que se as nais dicían de cuidado, o mellor na zona hai unha tradición de que había algo. Había algo. Chámao como que é. Entrar na casa xa empeza unha sensación totalmente distinta xa. Teño na cabeza un tipo con bigote. Hai un tipo, bueno, un tipo se entende, pois hai o recordo, chámalle dun tipo que non está de moi bo humor. Joder. Aquí non vese máis. E aquí é onde está alguén que, de alguna maneira, que é iso, que non está contento con que haxa xente aquí. Está todo o rato movéndose como de aquí a cama e a aquela esquina. É como que de repente, mira, estamos na cama, aquí non dá. Xa, pero aquí a poñemos Cago, viola, pero iso... e empeza a dar tolo. Se o conto vai ser... Cuidado co que propós, que despois o facemos. No, se o conto vai ser aquí, Sí. O conto vai a ser aquí. Temos que escoitar. Pechamos a porta e que quede el a ver que pasa. Tía. Pablo, estás ben? Hai como un barullo, hai como un pitido que vai variando. E despois a suxestión, a meu rei. Pero sí que é certo que non é un sitio agradable para dormir, Eu creo que a xente que durme aquí non debe descansar ben, non? Tiene que ser un tipo que está un pouco enfadado, está un pouco non lle gusta. Mira, temos unha cámara aquí, podemos ver o que deu. Vale, o debate, todo isto, facémolo fora. Que vos parece? Recollemos.